Co proxecto de rehabilitación rematado esta tarde dende a Xunta de Galicia presentarono no Concello de Pontevedra. O alcalde dixo estar máis que satisfeito con este proxecto que terá espazo para a universidade tal e como demandaban dende o goberno local. Polo tanto, eu quero manifestar a miña satisfacción porque o proxecto este en marcha, este feito, este en licitación á construción e que, se non é no 19, pois é no 19 e medio, pois que este funcionando porque era unha necesidade, por un lado, porque se aproveita un edificio que corría risco de deteriorarse e, polo tanto, bueno, pois eso ao final ten máis custos, non? E por outro lado, pois que cubre necesidades da propia cidade, que nos parece espléndido, non? Dende a Xunta de Galicia, o seu vicepresidente insistiu en que se cumprirán os prazos. A obra estará licitada a finais deste ano e comezarán os traballos a comezos do 2018. Rueda dixo que este edificio contará cun investimento de 5 millóns de euros e estará rematado no primeiro trimestre do 2019. Por lo tanto, mantemos a nosa previsión de que no primeiro trimestre, dende logo no primeiro semestre de 2019, se non hai nada que se cruce no camiño imprevisto, o edificio pode estar rematado e a pleno funcionamento e a disposición de todos os seus destinatarios e durante este ano 2018 faremos os contactos coas asociacións, falaremos tamén coa universidade, por suposto seguiremos mantendo informado o Concello de como se van dando os pasos e de cales son os progresos da obra. Un edificio que contará ademais cun salón de actos con pouco menos de 100 butacas para utilizar polas administracións e entidades que o precisen e soliciten. Serán 600 metros cadrados destinados a entidades. Rueda dixo esta mañá que como único requisito que se porán as asociacións será que o local adquirido se utilice dende a posta a punto deste edificio.